A nosa cofradía, o nome é Cofradía de Pescadores San Cipriano, Aldán e Ío, o sea, esta parroquia de Aldán, esa enfrente a de Ío, é de principios de século. Pouco a pouco fomos indo a menos, porque as poblacións costeras, o que é a pesca artesanal, estáse reducindo por xeral en casi todos os lados. Antes, principalmente, éramos unha cofradía de barcos máis pesqueros, o sea, de pulpo, de enmallas.
todo moi deprisa e correndo.